Máis de 300 nenos e nenas participan dende hoxe na movida urbana en Porto do Son. Esta mañá foron recibidos na Casa de Cultura polo alcalde Luis Soujo e o edil de Cultura e Deportes Manel Deán. A movida urbana de Porto do Son iniciou a súa andaina con máis de 300 nenos e nenas de distintas idades inscritos. Esta mañá na Casa de Cultura, os rapaces e rapazas coñeceron os 20 monitores e monitoras que se ocuparán de facer que este verán sexa para eles moi divertido, o tempo que axudan á conciliación da vida laboral e familiar. Digo, teñen un día, unhas xornadas completas para que non se aburran. Esperemos que este ano non haba ninguna incidencia a destacar, como non pasou en ningún dos anos anteriores. Hoxe empezan cunha actividade musical aquí na Casa de Cultura e pois rematarán o 16 de agosto cunha actividade sempre de hinchables e xogos e a Festa da Espuma e xogos na Esplanada Portuaria para darlle remate o verán. É unha actividade, como ben digo, moi demandada tanto por xente daqui do concello como tamén polos turistas que nos visitan, porque bueno, durante 4 horas vámonos a facer cargo dos seus rapaces, eles pois poden disfrutar un pouco do noso concello, pois ir ás cafeterías, ir a pasear ou facer as cousas que necesiten, sempre sabendo que os seus rapaces están coidados excelentemente, como ben digo, por un grupo de monitoras, de 20 monitoras, tamén con toda a infraestructura que o concello lle pon ao seu cargo desde a Concellería de Deportes. A movida urbana iniciouse coa primeira das actividades previstas dentro da programación. Trátase dun espectáculo musical, a Banda das Apertas, de Magín Blanco. As actividades realizaránse ata o 16 de agosto.